Moi bo día. A verdade é que levo uns días pensando que non estaría mal enseñarvos a miña horta. Pois non estaría demais que vos invitara a pasar hasta a cociña. Eu te teño que ir igual, así que o convite só atendes. Se queredes vir, acompañádeme. Eu nacín nunha casa de labranza e nacín e crecín entre a horta e animales. Cando me mudín para aquí non tiña horta, pero bueno, empecín como a todo o mundo a plantar unhas pouquiñas lechugas e un peño de repolo e moitas veces non tiña tempo nin para vir a juar, pero a terra tira máis que dúas vacas dun carro. Moitas veces traballaba e ao final non collía nada, pero non desistín do intento. Eu empecín plantando no chan, e xa sempre me gustou ter todo como moi ordenado, non? Entón, xa no mismo chan facía dibujos ca mesma terra para facer como unha especie de bancales e ter os camiñiños sempre limpo entre un bancal e outro e así. E empecín a facelos un pouquiño máis elevados, aproveitando todas as ramas dos frutales cando podaba e así, eu fixen o que puden. E nada, ao final acabinos facendo así de obra, e vouvolos a enseñar por si algunha de vós está pensando en poñelos, en non poñelos, pois eu vouvos a contar as ventaxas e máis as desventaxas de ter os bancales na horta. Unha das mellores ventajas é a salud dos riñóns, porque non se hai que abaixar. Así desde aquí, e sin abaixar o riñón para nada, podes estar a limpar e a traballar sin traballiño ningún. Con un chisme destes vas máis que apañado para traballar a horta, porque como está a terra moi solta, isto é unha maravilla de limpiar. A terra volvese moito máis productiva porque ao non pisala non se compacta, non está dura. Entón, se está solta, esta terra pódese traballar cas mans. E iso fai que as raíces das plantas podan expandirse dunha maneira moitísimo máis rápida, eficiente e fácil. As raíces das plantas que tes deixan como uns recordatorios de por onde estuveron. Como non vas a labrar, nin fresar, nin cavar, nin andar nesa terra, quedan aí como eses mapas de raíces e outras plantas que plantes despois pódense beneficiar xa deses mapas que xa están feitos. Teñen pois como moito máis fácil expandir as súas raíces, porque xa teñen medio camiño andado. Outra gran ventaxa dos bancales é que podemos ver mellor as lesmas e os caracoles que non las se poden estar a comer, porque ao telas así, aquí, a carón, pois é moito máis fácil de poñerse a mirar. E xa despois faz con elas o que podes, e tes galiñas, e senón pois lárgalas pa alá, lesos. E resulta moitísimo máis fácil preparar os cachos de terreno para según que cultivos. Si necesitas, por exemplo, que a terra sea máis ou menos ácida, máis ou menos abonada, máis seca ou que a podas mollar máis. Como está nos bancales, podelos dividir como che preste para as plantas que vayas a plantar. É moito máis fácil, aproveitas mellor a agua con menos cantidad, porque sabes que a agua que botas que queda aí no bancal. Tamén é moito máis fácil arrancar as ervas que son malas ou que non queremos ali no bancal, porque como a terra non está dura, arráncalas así ca man. É como estar a tocar o piano.
As plantas que son así un pouco de colgar, tipo algúns calabasíns, a miña espinaca tetragonia, as fresas, os pepinillos, calquera planta que sexa así como de colgar, a ventaja que teñen os bancales tamén é que esas plantas podenlas poñer así nas beiradas e deixas que colgen para baixo. Entón, é todo como máis limpo, porque non se manchan de terra ao regar, non están en contacto ca terra e non pudren, entón están sempre aireadas porque están colgando polas beiradas. E así, deste xeito, en menos espacio, podes plantar moitas máis cousas, porque eu podo ter dentro do bancal plantados repolos e cebolas e lechugas, e xusto na beiriña para que colgen para baixo, poño este tipo de cousas que colgan, a tetragonia, por exemplo, que ocupa moitísimo sitio, ou os pepinillos ou así, e quedan colgando, e producen moito mellor. Na terra hai organismos que son aeróbicos e outros que son anaeróbicos, o sea que uns necesitan aire para vivir e outros necesitan non ter aire para sobrevivir. Eso están na parte de arriba do terreno os aeróbicos, que son os que necesitan o aire, e un pouquiño máis para baixo están os anaeróbicos. Que pasa? Que se o terreno no que plantamos o pisamos, ou se vai compactando, ou pisamos con tractores ou cos nosos pés, con matraquillos ou así, despois necesitamos darlle como a volta á terra. Pero darlle a volta á terra implica que os organismos que están a derriba, que son aeróbicos e necesitan respirar aire, vámonos a poñer para baixo e van a morrer porque quedan sin aire. E os que están abaixo vámonos a subir para arriba e van a morrer tamén porque en contacto co aire morren. Entón, desta maneira, nos bancales, cada organismo vive na súa capa de terra, non se molestan para nada e así conseguimos que a terra sexa máis productiva sin ter que botarlle nin 15-15, nin abonos industriales que tiren das plantas, porque xa están nun terreno óptimo para creceren. Se mantemos unha terra sana e respetamos a súa fauna, sea pequena, grande ou microscópica, se a respetamos, a terra xa vai a ser productiva en por ela. Pero aínda así, sempre se lle pode aportar cousas. O que máis necesitan as plantas é o nitrógeno, o fósforo e o potasio. Pero tamén outras cousas en menor cantidad, non? Pasalle pois igual que nós. Entón, sí que se lle pode ir aportando outro tipo de cousas, aínda que teñamos unha terra sana, dependendo do produto que vayamos a plantar. Se vedes que hai que estimular un pouquiño o crecemento do verde, pois botámoslle purín de ortijas, por exemplo, que vemos que lle falta algo de calcio, cáscaras de ovos. Que queremos botarlle nitrógeno? Botámoslle unha pouquiña borra de café, aínda que tamén lle aporta fósforo, potasio, magnesio, e ademais mellora pouco a pouco o drenaje da terra e máis retén a humedad, fai como se foran pequeniñas esponjas que pouco a pouco vai mellorando a humedad da terra. Que lle fai falta potasio? Botámoslle ceniza. Se queremos plantar unhas plantas que necesitan o terreno un pouquiño máis ácido, pois podemos acidificalo un pouquiño con picaños de pinos, por exemplo, ou tamén, botándolle un pouquiño máis de borra de café. Se necesitamos corregir un pouquiño o pH da terra porque vemos que está ou moi ácido ou moi alcalino ou así, para equilibralo, polvo de roca, como se fora area, pero da canteira, que non estea lavada do mar nin do río, e iso vai a equilibrar e máis vai a aportar minerales a tope. E a jojolla da corona para min nunha horta, o lixiviado de humus de lombriz ou o humus de lombriz, que non costa nada, só costa facelo e facerlle a vida agradável ás lombrices, e xa elas se encargan de todo o demais. Aquí tiño o meu composteiro de miñocas, que é para recollerlle os líquidos, os lixiviados que entonces de vez en cando o rego con isto. Aí vai. Diluyo un pouquiño con agua e se ves que algunha planta lle fai falta un extra, pois doulle con isto. Teño algúns bancales que son baixiños para plantar cousas moi altas como as xudías, os tomates,
E despois teño outros máis altos para plantar cousas baixiñas, como lechugas, repolos, cebolas. Así este bancal, por exemplo, é baixiño, porque teño plantadas as xudías, que como medran hasta lá al xalo, fai falta que o bancal sea baixiño. E outros bancales teño os altos para poder plantar cousas que son pequeniñas e baixas. E podía seguir así aportando os beneficios dos bancales hasta el infinito e máis allá. Pero agora vou vos a contar cales son as desventajas de ter bancales. Non ten. A ver, non ten ou eu non lles encontro, a mellor sí que as ten. Pero eu non lles vexo. O mellor truco para ter unha horta productiva e polinizada a tope é que che veñan a axudar os insectos altruistamente, así, sin cobrar nin chica. E a mellor maneira de facelo é atraelos, é facerlle a vida agradable, é rodear toda a horta de colores, de flores, de moitos tipos. E nos bancales tamén, entre lechuga e lechuga, pois algún tipo de flor. Entón eu teño rodeados os bancales con bancales baixiños, pero de flores de 1000 colores. A unha diña que investigues un pouquiño en internet, vas a ver que hai miles de plantas que son boas para atraer a todos eses insectos, abejorros, abelliñas, mariposas, mariquitas, crisopas. Hai miles de bichos que poden axudarche na horta sin pedir a cambio nada máis que lle plantes unhas flores. Bueno, flores e máis plantas olorosas, prisel, albahaca, tomillo, lavanda, borraja. Bueno, hai miles de plantas que podes poñer para atraer a estes colaboradores desinteresados. Solo tens que escoller as plantas que máis che gusten e máis se adapten ao teu sitio. Teño como 60 árboles frutales, hortalizas e legumbres. Non sei, nunca se me dou por contalas, pero penso que acabaría antes dixíndovos o que non teño na horta que enumerando todo o que teño. Gústame plantar escalonado, o sea, non todo xunto, senón cada 15 ou 20 días volvo a plantar. Gústame plantar moi pouquiño de cada cousa. Eu planto un pouco de cada e un moito de nada. Este é un repolo que xa está para apañar. Entón, vámoslo a quitar xa. É unha moi boa festa. E agora vou a apañar un par de brécoles que tamén xa están aquí para coller. E ainda que este ano non lle fai moi bo tempo para as fresas, porque ainda non empezou a quentar o sol, de verdad, non fago máis que apañar, todos os días collo. Un puñadiño de tirabeques. Calabasíns. E máis calabasíns, calabasíns dabondo. Cebolas de aquilo. E un cestiño de alcachofas. Mais ceboliñas. Verdura de coleiros. Toda horta que ven se precie ten que ter da nosa verduriña de col. Eu non teño con esos, eu plantaba para comer eu.
E cas sanorias, igual, pódense plantar todo o ano. Así que eu, máis ou menos unha vez ao mes, planto un regiño delas e así sempre teño sanorias para recoller. Estas aínda están medrando, pero teño ali noutro bancal que as vamos a coller. Sanorias e lechuga. As lentellas dos 5 anos. E sempre intento conseguir eu as miñas propias sementes. Así que aquí temos unha remolacha. Esta vai a ser semente de puerro, semente de brécol, semente de col rizada, que xa está para apañar. E sempre deixo medrar uns cuantos calabasíns hasta onde lle dé a gana, porque tamén gardo a semente deles para o ano. Estes cando xa a planta non pode máis, pode medir casi 1 metro. E por hoxe nada máis. Non sei como fago, pero ao final sempre fago uns vídeos larguísimos, así que vou parar aquí. Como di miña nai, a base do pano, aprende a costureira. E eu, pois, tamén quería agradecer a todas esas persoas que xa estades suscritas ao meu canal e darvos as gracias porque está tendo moi boa acollida. E a todas esas persoas que aínda non estades suscritas, pois que non costa nada, que é gratis, e agradecería un montón que vos suscribirades. Así que espero por vos para aumentar a familia do canal da Alma da Vella Chousa. Aburiño!